Bos días, Ana. Bueno, Moura Bella. Vale, non te preocupes. Hoxe é un pouco lixeiro o tema, Vou meter o... Vou ir metendo o PowerPoint. Un pouco lixeiro o tema porque se me atravesou todo, ben sabedes. Pero, bueno, vou poñer excusas. Bueno, o fin de semana pasado quería facer directo dende a feira na que estaba e puxéronnos ao carón da orquesta, entonces como que non se podía facer directo. E hoxe, bueno, era a festa, un momento, mellor así, con esta luz, ou non, así. Era a festa aquí tamén, non? Entonces, a noite foi un pouco longa. Vou meter o PowerPoint e comezamos. Pero xa vos digo, é así un pouco ligero, porque tamén estresei, non é estrés, pero isto de facer cada fin de semana unha cor ten o seu, subir arquivo, entonces imos vendo. E onde está agarrado? Ai. Vale. Dios, a que non atopo as carpetas, porque estiven reorganizando os arquivos. Vas sabedes iso de que dentro do desorde hai unha orde e tes todo localizado e o día que te pasa ordenar despois non encontras nada porque non recordas onde gardaches o que sempre tivo que estar guardado ben guardado. Pois acábame de pasar. Totalmente. Xa vou, É total. Así un pouco domingo de relax. Jasusiño. Non dou con iso. Ai, xa sei. Espera, está aquí. Vale, xa está subindo o PowerPoint e xa comezamos en breve. Hai de que encima esta cor é unha cor complicada, porque imos a falar da cor negra. Non, a cor negra pásalle como o vermello, é unha das primeiras cores que se utilizou na arte parietal, non? Porque é o pigmento máis dispoñible. Unha vez que o ser humano controla o lume, os carbóns e as cinzas serven como cor de pigmento, non? Entón, en arte e en debuxo é unha cor moi presente, sobre todo para facer pois trazos e deseños, entón por esa parte, bueno, tamén para escribir en papel, non? Que se fan as tintas. Por esa parte, ten unha parte máis de utilidade que de simbólica. Pero, obviamente, tamén ten unha parte simbólica que creo que no pasado podemos decir sobre todo que ven unida ao portador desa cor. Refírome a parte simbólica está vencellada a aqueles animais que teñen unha pelaxe de cor negra, por exemplo. O mesmo que acontecía co vermello tamén, que aqueles animais que teñen un pelo de, bueno, ou plumas de cor avermellada, pois tiñan tamén certas connotacións, sobre todo na Idade Media. Iso vai cambiando ao longo dos séculos, evidentemente. Entón, vamos meter o PowerPoint que por fin se cargou. Pero, claro, tamén se falamos de vestida de moda, hoxe en día
hai algo que é icónico na moda, que é o little black dress, o pequeno vestido negro, resaltado por Coco Chanel, non? Entón, ten esa parte tamén de elegancia, a cor negra. Sempre adoitamos vencellala a tristeza, ao loito, e por outro lado, temos tamén a elegancia, non? E a simplicidade. E, evidentemente, tamén a suntuosidade cando falamos dos tintes que se empregaban para falar para lograr a cor negra. Pero antes de entrar aí en detalles, quería dicir, porque iso ilumineime agora mentras tomaba o café, hai algunhas cousas que non dixen da cor púrpura o outro día. Unha delas é que non falei da consecución do tinte sintético. O primeiro tinte sintético que se conseguiu no século XIX, o que se produciu, foi o malva. Foi aí cando a cor violeta ou púrpura rexurdiu, non? Volveu a entrar na moda coa súa potencia, pero desligada máis ou menos do seu carácter simbólico anterior, non? Ligado á nobleza, á monarquía. Pero houve un movemento moi importante que despois o empregou como unha das súas cores simbólicas, non? Que é precisamente o movemento sufraxista. E o movemento sufraxista utiliza o blanco, o verde e a cor lila ou malva, que se empezou a producir tamén naquela época, en teoría emprega, ou iso decían as sufraxistas, apelando tamén á nobleza da alma feminina, non? As cores sufraxistas, creo que tamén poderíamos facer un simbolicor sobre as cores sufraxistas, o por que elas escolleron esas cores e a produción de merchandising que se fixo na época. Eso sería totalmente outro tema para tratar nun simbolicor, se vos apetece. Deixo aí, que me iluminei tomando un café pola mañá, e antes de que me esqueza, teña que dicilo. Bo día, Tais. Está che dando fallos a app? Pois non sei. Da min de momento vaime todo ben, creo que a app de Twitch tamén me iba ben hai un cachiño. Entonces, agora sí, volvo ao negro, volvo a repetir, pásalle como ao vermello tamén, ten unha ambivalencia, non? Por un lado, é a cor da oscuridade, da tristeza, do loito, a cor na que se representan os demos. Por outro lado, tamén é a cor da xusticia, os xuíces visten de negro, os universitarios en tempos remotos vestían tamén de negro, os sacerdotes a sotana, non? Utilizaba cor negra ou cores escuras, a partir do século V que se establece que os sacerdotes cristiáns deben vestir con sotana. Creo que non se definía exactamente a cor, pero si era dunha cor escura, e despois, en contraste, non? Durante a celebración da misa, visten a alba, que é unha especie de sotana, pero branca. Sotana, unha túnica talar, non? Unha herdanza do Imperio Romano. E a moura bella que nos di parece un bo tema para outro programa. Pois perfecto, deixo anotado porque farémolo. E despois tamén ten neste toque de elegancia, non? Cando chegamos xa ao século XX, pasamos por Coco Chanel, a revolución da moda do século XX, cando se acurtan as faldas e se simplifica o traxe para poder traballar, porque necesítase, non? Unha moda máis amable
coa vida diaria, en parte, esa é unha das razóns. Aparece o icónico vestido negro, que tamén ten a súa doble faceta, porque por un lado é seriedade, elegancia, sinxeleza, e por outro lado, suntuosidade, non? E que aquí reflexaría moi ben o Date Hepburn mirando o escaparate de Tiffany's. Que, por certo, non sei, esta peli moi icónica, pero cando a vin, chamoume moitísimo a atención os temas que trata e como os trata, non? E como sempre nos poñen a Audrey Hepburn mirando o escaparate de Tiffany's, que dices, guau, que elegancia, que ela miraba, porque non se podía permitir as xoias de Tiffany's, non? Pero bueno, non sei por que acaba sendo esta imaxe pois icónica do glamour, tamén polo colar de perlas e tal. E despois, a outra imaxe icónica do século XX co vestido negro é a de Lady Di, este é o famoso vestido da vinganza, de cando Carlos recoñeceu, aquí un pouco de Sálvame tamén está ben, non? Un pouco de tal. Carlos recoñeceu nunha entrevista en televisión que lle fora infiel a Diana, e esa mesma noite Diana tiña que aparecer en non sei que evento, entonces ela colleu o vestido máis elegante, bonito e descoquetado, como para decir, mira o que te perdes, chaval. E aparte, tamén é interesante porque, según teño entendido, Carlos odiaba o negro. A primeira vez que Diana, porque Diana vestiu en varias ocasións vestidos así negros. Unha das primeiras aparicións públicas de Diana como prometida de Carlos, se non me engano, foi cun vestido negro, e sei que tuveron discusión sobre iso, porque el decía que era unha cor triste, que non era apropiada para as festas. Sin embargo, ela pois apostaba, non? Por esa cor. E a min lembrame, claro, non son Diana de Gales, non? Pero a min lembrame tamén, que a moi pequena escala, cando eu era máis nova, había discusión, por exemplo, con miña avoa, do vestir de negro, porque claro, a miña avoa pensaba, pois, como Carlos de Inglaterra, ti vistes de negro cando levas loito, non para ir a unha festa, non? Ou non para vestir de diario, non? Porque é unha cor que a partir sobre todo, a partir de finais do século XIX, precisamente porque se abaratan os tintes, porque se consiguen os tintes sintéticos, empezan a aparecer, popularízase como cor de loito. Remarco porque hai unha batalla, non, entre o negro e o blanco como cores de loito ao longo da historia, e iso depende tamén un pouco dos tintes. Sempre é máis fácil coller unha cuba, botar un tinte que dé unha cor oscura e tinguir toda a roupa para marcar o loito, que conseguir un blanco, porque o blanco supón que hai que decolorar, e a decoloración vai a morder a fibra, non? Tamén vai a... Entonces, en certa maneira, era máis económico, nun momento foi máis económico tinguir todo de negro que conseguir o blanco. E, por certo, tamén se fala na antigüidade clásica, adoitase dicir que os romanos empregaban o loito blanco, parece que nas últimas investigacións que hai ao respecto, que lles teño que botar un ollo en profundidade, non sería así, senón que utilizarían tamén o negro. Entón, serían as dúas cores, que non son cores se seguimos tamén a óptica, non? Se nos baseamos no sistema de cor simbólica da cor en base á óptica. Non serían cores, senón que o branco é a refracción de todas as cores e o negro é a absorción de todas as cores. Entón, na simbólica actual non se entende ou non encaixaría o negro como cor, pero sí que hai que falar del, pois, efectivamente, como pigmento ou como medio artístico. É un pouco xa o que levamos dito, eu creo, non?
Foiseme que algo iba a dicir sobre isto tamén. Bueno, da igual, pasamos á seguinte imaxe. Falando de portadores de cor negra, non? E da simbólica vencellada a iso, hai que falar, por suposto, que tamén poderíase dedicar un programa ou podemos falar así cando tratemos as outras cores. Pasa que cando foi o vermello olvideime totalmente de falar da súa correspondente en heráldica, non? Que sería o goles. E en canto a cor negra, en heráldica chámaselle sable. Sable provén do francés, pero en francés sable en realidade significa area. Des por que a area? A area non é de cor negra, non? Por que lle van a chamar sable ao campo negro que aparece nun escudo? Bueno, pois porque non é area, senón que refire a sable, que é, bueno, a mala pronunciación francesa doutra palabra, que é a sibeline, que é este tipo de marta de Siberia, que foi moi apreciada no pasado para a confección de abrigos, estolas, como se chaman os... Como se chama? Dios, non me sale. Sabedes esta especie de cilindro como de pel donde se meten as mans para que estén quentiñas? Aínda que leves guantes, podes levar ese cilindro, que non me sale o nome agora. E ten un nome, pero bueno. Se o sabedes e tedes un momento, poñedemo polo chat e senón xa o buscarei eu despois. Entonces, sable, esa palabra que se utiliza en heráldica para designar o negro, refire en realidade ao pelo da sibelina, da Marta Cibelina siberiana, que ten tamén as súas connotacións simbólicas, nada que ver coa heráldica, pero era un animal que tiña a súa simboloxía. Por exemplo, non a Marta Cibelina, pero si a Marta en xeral, por exemplo, era un protector das mulleres que buscaban o embarazo, non? Era un signo de fertilidade, por iso hai retratos finais do Renacemento, non? Donde aparecen as mulleres, non? A muller como unha Marta. Tiña ese sentido, por exemplo. E, se non lembro mal, bueno, cara ao final, así cando remate falar así do negro, se non buscoi, porque se non lembro mal, a Marta Cibelina é unha das peles que aparecen na Venus das peles, pero igual estou eu liándome un pouco con iso. Xa sabedes, a novela de Masoch, de La Venus de las Pieles, eu xuraría que tiñan algo aí coa Marta Cibelina, con unha chaqueta que levaba algún pelo dun animal parecido ou da Marta Cibelina, a min soame. Despois buscámolo, porque chegan as iluminacións así, e as Melody, tiveches 2 semanas para preparar isto. Sí, pero as iluminacións chegan agora no momento. E, volvendo tamén aos animales portadores da cor negra, obviamente hai que falar do corvo, non? O corvo foi un animal que, según a mitoloxía grega, creo que son mitos helenísticos xa un pouco tardíos, era un animal que servía a Apolo.
Apolo estivo namorado dunha humana, bueno, estivo namorado, Apolo era un tolai. Todos a queixarse de Zeus, pero Apolo tamén era moi namoradizo o señor. Vale que algunha liou na Cupido. Digo, sí, Cupido aí lanzando flechas e mira que lle liou con Dafne. Pero xa en sí o señor era moi enamoradiza, non lle facía falta a axuda de ningunha flechiña. Bueno, entonces, el namorouse dunha humana. Entonces dixolle ao corvo que a vixiara, porque el tiña que ir a non sei onde, entonces que vixiara que a señora pois non facía falcatruadas con outros. O caso é que o corvo despistouse e a señora pois fixo falcatruadas con outro señor. Entonces o corvo foi correndo a avisar a Apolo. E Apolo, en castigo, fixo que a plumaxe do corvo se volvera negra e desterrouno como animal de confianza. Aí ven un pouco esa idea de que non se pode confiar no corvo, non? É que o negro da súa plumaxe é un malagoiro porque nos vai a traer malas noticias. Que eu isto é algo que nunca entenderei, xa o dixen máis veces, porque, por exemplo, miña abuela, miña sogra tamén, así veciñas, non? Cando ven un corvo ou cando ven unha pega, coas pegas é un pouco diferente, pero cando ven, sempre os espantan, porque dicen, que me traes malas noticias. Señora, non mate usted ao mensaxeiro, pero claro, como lle lo vas a explicar se hasta Apolo castigou o corvo? Tería culpa o corvo. Bueno, que o corvo non estaba mirando para onde lle dixo Apolo que tiña que mirar, hasta aí sí, pero despois castigalo por iso. E creo que pasou, hai unha historia similar coa que non sei como se, ai Dios, non sei como se chama en galego, porque eu chamolle corvo a todo, pero non todos son corvos. A corneja, esperad, vou buscar. Que é negra tamén, máis pequerrechiña. Foi ave de Atenea, pero claro, trouxolle tamén unha mala noticia e Atenea cambiou a súa plumaxe de blanco a negro. Xa digo, creo que son mitos tardíos, pero aí está esa simbólica da cor negra tamén. Vale, corvo pequeno, corvo común ou choia. Pois vale, tamén vale. Bueno, pois Atenea que o castigou. Que deuses tan tóxicos son os deuses do Olimpo? Todos os deuses de moitas mitoloxías ou de todas as mitoloxías teñen o seu punto de irracionalidade. Porque non... A ver, nós tampouco vivimos naquela época, entonces non sabemos cal é a maneira de pensar. O que a nós nos parece super raro de Zeus, pois a mellor para eles tiña unha explicación filosófica, ou non, ou era o sálvame da época, en algo se tiñan que entretener, entonces inventaban amoríos. Como dixo Zizek moi acertadamente dixo un día, os gregos non eran os atenienses non eran estúpidos, miraban ao Olimpo e sabían que ali non había ninguén sentado, así que, por suposto, os deuses deben significar algo máis que iso. É que me estou acordando do vídeo no que o di. Bueno, o da Cibelina quedounos claro, non? Porque o Xando que parece que, Dios. E volvendo a esta dicotomía da cor negra, temos este precioso cancioneiro de Montchenú, que é do século XV,
e que o poñen por dúas cousas. Temos, bueno, primeiro, o cancioneiro de Monxenú mola moito porque ten forma de corazón. Porque naquela época eran moi modernos e xa facían libros con formas. Tamén hai outro con forma de flor de lis que non me acordo como se chama. Este, o de Monxenú, ten en concreto forma de corazón. E na folla da dereita o que estamos a ver é a fortuna, unha representación da fortuna, que, por un lado, está iluminada e, por outro lado, está en sombra. Porque a fortuna ten dúas caras. Pode ser favorable ou pode ser non favorable a ti e é incontrolable. É dicir, non hai maneira de facer que a fortuna te favoreza. Que a fortuna é unha roda que coroa burros e destrona emperadores según lle apeteza a ela, é caprichosa. Entón, é curiosa esta iconografía que aparece aquí da fortuna, dándonos ese aspecto de sombra, de que hai que lembrar que ten sempre a espada por detrás preparada, non? Para atizar con ela. Pero hai outra cousa máis interesante nesta miniatura, que é que hai unha dama que está vestida de negro tamén. Está aí no campo, non? Mirando cara ao ceo, onde está aparecida a deusa Fortuna. Anda por aí Cupido tamén coas súas azarosas frechas, lanzándoas. Pero esta señora que está aí no bosque está vestida de negro. Está vestida á borgoñona, á moda borgoñona do século XIV. Porque aí, na corte de Borgoña, onde se pon de moda a utilización da cor negra pola suntuosidade do tinte en parte. E tamén é así como nesta época empeza a poñerse de moda tamén entre os comerciantes italianos, xa o falamos tamén cando falamos do vermello, que nesa época estaba regulamentada a cantidade de prendas ou as prendas que podías ter que estiveran tinguidas de vermello. A cantidade de escarlatas, por exemplo, de escarlatas e de kermés que se podía ter. Regulaban a suntuosidade das prendas luxosas. Entonces, os comerciantes e os novos ricos que tamén querían darse tamén un aire de solemnidade. Naquela época xa empezan os xuíces tamén a vestir de negro, vais abandonando o vermello tamén pola escasez de kermés. Entón, comezan a vestir de negro, a tal punto que se pon moi de moda, como podemos apreciar nesta miniatura de Monxenú. Pero algo que é moi importante para que falla, jolín, pois xa dixo tamén Tais antes que lle fallaba. Pois, non sei. Bueno, vou seguir e despois se queredes velo en diferido, porque eu non teño maneira de controlar iso, claro. Unha pena que falla a app. E non haberá igual. Se están queixando por aí. Nada, Twitch, que saliu de festa como a min antes. E hoxe, pois, tampouco, sabedes, non está católico o señor Twitch. Estou vendo se é un fallo xeral, pero non vexo a naide por Twitter queixándose. Non sei, se igual será unha cousa puntual. Pois iso, vou seguir, despois senón vémolo en diferido, ou senón, pois repetimos, non pasa nada. Poderíamos repetir, porque a verdade é que teño moitas ganas, pero moitas ganas desas cousas que despois quedan aí, de mirar pormenorizadamente as leis suntuarias. Pero unha das cousas máis importantes, unha das revolucións de tinte máis importantes que houbo sobre a cor negra, por suposto, foi a importación de pau de Campeche
a partir do descubrimento de América. O pau de Campeche é unha árbore, un arbusto americano do que se podía extraer un tinte negro moito máis estable e moito máis brillante. Claro, era caro, entonces quenes vestían con esa cor? Pois, evidentemente, a nobleza, a corte é quen se podía permitir iso. Na imaxe vedes un pouco da follaxe do pau de Campeche e ao carón un círculo cromático con todos os tons que se poden conseguir dende os máis claros, pasando polos grises ata os máis escuros. Que era o que se utilizaba ata o descubrimento do pau de Campeche? Pois sobre todo os bugallos. Os bugallos cocidos, do bugallo cocido, podes extraer un tinte que dá unha cor escura, pero non é un negro firme. E ademais, polo visto, tería que miralo tamén, habería que meterse en cuestión botánica, estes bugallos que se utilizaban para conseguir ese tinte negro non eran os que se poderían atopar en Europa, senón que parece que había importación de Oriente, porque había máis porque eran de mellor calidade. Iso lin, pero tería que mirar, non? Non sei se é que en Oriente conseguiron cultivar as larvas das aves, pero es que sabedes que poñen as larviñas no bugallo do carballo, ou é que había máis por zonas. Iso sí que aí xa non entrei. E nesta cuestión de que o negro se pon de moda, sobre todo, no século XVI e XVII en España, sobre todo a corte española, a última, non, donde permanece esa moda do vestir de negro, que xa se abandonara noutras cortes europeas, pero digamos que dende o século finais do XIV e XV, en Borgoña e Italia, logo pasa a España, en España perdura moitísimo. O que vedes aquí é á esquerda un vestido que era o adecuado, recomendado e supoño que hasta lexislado para acudir á misa. Era un vestido que empregaban as damas de Zúrich. Xa vedes que é moi sinxelo, pero é unha cantidade de tela e unha cantidade de tinte importante, non? Entón, considerábase que esa era a maneira en que había que ir modestamente á igrexa. E tamén con ese velo, con un nome super curioso, pero xa poderíamos falar tamén outro día da moda de cubrir a cabeza para entrar nos templos, que esa é un super temazo, pero hai que preparalo con tempo. Super temazo de moda. E á dereita, pois temos aí a Ana de Austria, porque sempre se di din algúns, non, que algo que chamaba moito a atención da corte española era a sobriedade, non, de como vestían todos así, de negro, sobre todo a corte de Felipe II e tal. Sobriedade? Vos vedes sobriedade no vestido de Ana de Austria? Vos vedes sobriedade nas lechuguillas que poñían os cabaleiros, que tardábanse horas ou meses en facer esas lechuguillas, todas ganchilladas ou feitas en frivolité ou algún outro tipo de técnica de confección. Vos credes que iso é sobriedade? Vos credes que é sobriedade pagarse un traxe totalmente de negro, mantelo brillante, o sea, que manteña o ton e tal? Non, meus amigos, non vos deixedes enganar por unha cor. Pode ser a máis suntuosa do mundo. Ademais, este vestido de Ana de Austria leva un forro blanco por dentro, moi interesante, bordada en ouro, leva
os fly fringe, que tamén son difíciles de facer, estes son bastante gordiños, é o que se ve en vertical en toda a saia. E, ademais, Ana Austria leva un guante perfumado e un pano, que supoño que tamén iría perfumado, son estes guantes de vitelina que se deixaban durante non sei canto tempo metidos en perfumes, aguantaba o perfume pois toda a vida do guante. Hai nos que están guardados en museos que aínda desprenden algo de olor, non? Porque se quedaron aí as esencias. Polo tanto, vestir de negro non era garantía de que se fora de ser unha persoa modesta, humilde e nada apegado á suntuosidade e ao mostrarse, non? Cousa que é bastante curiosa. Tamén hai que recordar que no século da Contrarreforma, sobre todo en ámbito protestante, houbo bastante literatura acerca das cores que eran apropiadas. O protestantismo tendeu a remarcar moitísimo o mostrar un aspecto humilde ou mostrar un aspecto sinxelo. Polo tanto, nos ámbitos protestantes e calvinistas, os tons negros e ocres tamén se puxeron de moda, non? Era unha moda elevada, sobre todo elevada por estes movementos relixiosos. E hai unha cousa curiosa que non puiden conseguir os textos, pero como vamos a falar máis veces disto, non pasa nada. Hai unha cousa curiosa que creo en ámbito protestante consideraban, por exemplo, o gris como unha cor de alegría. Cando nós, por exemplo, hoxe en día vémolo como unha cor sombría e como unha cor moi neutra. Sen embargo, para eles era unha cor de alegre e luminosa, non? Entón, é moi curioso como cambia a nosa percepción da cor segundo a época, a filosofía que empregamos e o noso coñecemento sobre a óptica, non? Nos, hoxe en día, vémolo a través da óptica, non? O gris é aquela zona donde hai unha mestura de negros e blancos, xa non de negro e blanco, senón de negros e blancos. Aquela zona intermedia entre luz e escuridade. Así é como vemos. Para eles era unha cor de alegría e apropiada para os festexos. E logo tamén esta suntuosidade do negro, por exemplo, nos desfiles fúnebres había unha prenda que era a gramalla. A gramalla é unha prenda masculina, como unha capa, que se adoitaba levar nos funerais de persoas importantes. Era tan importante a gramalla que era unha honra ser recoñecido como persoa que podía levar a gramalla. E, de feito, ponse de moda neste momento, non? A partir do século XIV, con todo isto que vos estou a contar sobre o tinte negro. E mantense, pois, creo que ata o século XVII ou así, non? Entón, por exemplo, nos gravados sobre o funeral de Carlos V aparecen todos vestidos con esta prenda talar, tamén ata o chan, que é unha capa negra que é a gramalla. Que é algo que creo que non dixen, pero nalgún momento hai que dicilo, en tempos antigos, vale, poñamos antes do século XIX, que xa sabemos que o século XIX é a perdición, toda a culpa do século XIX, a maneira de vestir estaba totalmente legislada e controlada. É dicir, nós hoxe en día entendemos o vestido e a moda como a maneira en que nós nos expresamos ao mundo, non? Como libremente.
Claro, vivimos nun mundo de sobreabundancia, onde as teas e os tintes se abarataron moitísimo e temos acceso a todo tipo de cores. Pero antigamente non era así. Obviamente porque a disponibilidade de certas teas, a disponibilidade de certas cores era máis escasa e ademais máis cara. E aparte, había como unha necesidade de gravar o tipo, o estamento ao que pertencías, non? Se eras xuiz, debías vestir como xuiz, se eras médico, debías vestir como médico, tamén porque iso facía que te recoñeceran, non? E se necesitaban de ti, podían buscarte. É un pouco como un uniforme, pero levado a todas horas, máis ou menos. Entón, hai que entender iso. E, para rematar, xa vos dixen que hoxe era así tamén un pouco lixeiro. Non entrei a temas como que o demo foi iconográficamente representado tamén a través da cor negra. Cor negra e cor azul ao principio, despois pasou a vermello. Falaremos diso tamén nalgún momento. E tampouco vou entrar no tema das virxes dolorosas, que ese é outro tema. As virxes dolorosas ao principio iban vestidas dun azul case negro, e a virxe dolorosa, sobre todo hispánica, despois viste de negro a imitación do traxe das viúvas castelanas, non? De Castela. Son todo fíos dos que se pode tirar e facer máis días. Pero sobre todo, hai unha cousa, que é que o negro, como cor do loito, é algo moi propio do século XX e do século XXI, a tal extremo, por exemplo, que unha das cousas que distinguen aos cemiterios modernos é precisamente a lápida negra. Este tipo de mármore está moi de moda agora nos cemiterios, precisamente por esa asociación que facemos do negro, o loito, a tristeza e a morte. Sin embargo, os monumentos funerarios do século XIX e anteriores non utilizaban este tipo de pedra e non utilizaban este tipo de cor. Aínda que podamos decir que, por exemplo, as lápidas, as de plomo, non? Que eran moi oscuras, pero non se chegaba ao negro, non? Este tipo de mármore, este tipo de monumento funerario, eu diría que é moi propio, ademais, diría, non sei se me atrevo, pero eu diría que é máis de segunda mitade do século XX. Obviamente hainos tamén anteriores, pero como moda expandida, eu creo que é moi propio do momento actual. E ata aquí. Sei que non dixen todo o que se pode dicir sobre a cor negra, pero hai tema e tema. Hai tema e tema aí para falar. Non sei se tedes algunha pregunta, se vos está funcionando a app. Díxome por aquí Tais que a cousa donde se meten as mans para telas quentiñas e que non é un guante, que é onda, que se chama manguiño. E, pois, xa que estamos, igual o teño aquí. Vou a mirar, xa que vos decía o da Marta Cibelina na Venus das Peles. Pois voume sacar a dúbida así xa en directo. Aquí teño. E mentras vos, pois, idme facendo suxerencias. Non sei se
Non sei se facer máis simbolicores aquí en outubro, que está un pouco desmoralizada porque como se me torceron tanto en setembro, dixen non me merece a pena estresarme. Pero vamos a ver, libro, podes ir ao principio. Dios. Sei que estaba por aquí, pero agora non a topo. Que, por certo, A menos das peles é un libro que empeza maravillosamente e despois Masoc como que tiña ganas de acabar rápido e ao final é todo un chufre. Pero bueno, mola moito, deberíades lelo. Dime tais, eu perdínme non sei que do principio. Dei a oír algo do proletariado e logo xa volviches á cor e a Adelaide di Audrey. Dixen algo de proletariado? Vale, dixen, creo que o que dixen foi que a cor luctuosa, o vestir de negro por loito, pero se tal xa miro en diferido. No, o de vestir de negro por loito, que quería decir, é que é máis fácil tinguir a roupa que decolorala. O sea, é máis fácil conseguir un tinte, e sobre todo a partir do século XIX, que empeza a haber os tintes sintéticos, abarátanse, é máis fácil para a xente tinguir de negro que decolorar ou conseguir roupa blanca para vestir todo o tempo de negro, non? Entón, esta idea de que o negro é a cor que se viste continuamente cando se está de loito, ademais é algo moi decimonónico, porque o puxo de moda a Raíña Victoria. Antes non era exactamente así. De feito, gracias por recordarmo, porque en Zurich, por exemplo, que lembro vos a señora, bueno, o vestido de señora que está na parte esquerda é unha indumentaria recomendada ou obrigatoria para ir á misa en Zurich, as señoras tiñan que vestir así. E a marca de loito nesta indumentaria era unha banda de cor branca que se poñía sobre o ombreiro esquerdo. Porque claro, se a moda ou o recomendado é vestir de negro, entón a cor que vai a marcar que estás nun proceso de loito ten que ser outra. Neste caso, en Zurich, era a cor branca. Por exemplo. Que eu tampouco quería que me quedara así moi de loito, pero ao final acabo tirando polo meu e tócame esa parte, non? Entón, eso, a partir do século XIX abaratanse os tintes porque se empezan a facer os sintéticos, as cores sintéticas, e iso permite que xa no século XX, por exemplo, pois en todas as casas, cando había un falecemento, pois a avoa, eso é algo que saían, que aparecía en Cuéntame. En Cuéntame como pasó, morría unha das abuelas, entonces a outra collía unhas potas enormes, poñía a ferver auga e tinguía todo de negro sintético, ata as bragas, todo. E iso é algo que pois miña abuela pois tamén fixo no seu día, non? Era máis fácil tinguir de negro
que facer un loito blanco, porque require decolorar, non? Require ou decolorar ou ter prendas específicas para ese momento. Teas sen tinguir. Que iso é outra historia. O branco na moda non existe. Hai o blanco crudo, que é a tela sen tinguir, e despois o blanco cando se utilizan mordentes como os amoníacos, por exemplo. A historia de como se consiguen eses amoníacos nas casas dos tintoreiros é un temazo. É un pouco asquerosiño tamén. Pois iso, a tela para ser branca tes que mordela con algo, pros amoníacos e cousas así, para conseguir que este blanca. Senón sempre vai a ter certo ton da fibra natural. Non queda outra. Non sei por que derivei tanto pola moda, pero bueno, tamén se pode falar de tinte de escritura, tamén se pode falar de, non sei, deume a ir pola moda. Tamén porque é a parte simbólica que utiliza a poboación, non? É dicir, o significado de levar unha cor a diario ou de vestir de certa cor. Pareceme super interesante. Cando hoxe en día, pois xa non o vemos así, porque temos unha dispoñibilidade de cores infinita, máis ou menos. Porque isto falaba aí con unha amiga tamén hai un mes ou así, que agora mesmo se vas a calquer tenda de roupa, de complementos, a calquer cousa na que haxa teas, decataredesvos de que os estampados, as cores ou o tipo de tea, dá igual se estás nunha tenda cara ou nunha tenda un pouco máis barata, ou se estás a mirar por as plataformas de venda de China, non? AliExpress, Shein, Cider. A maioría de deseños empregan o mesmo tipo de tela ou o mesmo tipo de estampado. É dicir, agora mesmo toda a produción está en Asia, é máis que evidente, e a dispoñibilidade é a que hai, non sei se me explico. Non sei se estou chegando onde quero chegar. Despois, claro, hai variables, non? Porque hai telas que ao mellor é o mesmo estampado, pero a tela unha é de liño tupido, outra é liño viscosa e tal, pero a variabilidade é a que é. E a dispoñibilidade de tela agora mesmo é a que é. E de feito, vas ás tendas e non hai diferencia entre unha tenda e outra. Decir, vou a esta porque me gusta máis o seu estilo que aquela outra, non ten moito sentido, porque a diferencia que pode haber é mínima, ou polo menos na zona onde estou eu, porque os proveedores, claro, non son todos os mesmos. Claro, se vas a Madrid, pois non é o mesmo mercar en Serrano que irte ao Primark, pero a dispoñibilidade ou a variedade e a moda de cor e teas é a que é como de Pantone e Vogue, non? Que eles din que a cor do ano é tal cor, entonces todas as pasarelas levan esa cor porque sí. Que, por certo, a cor deste ano de Pantone é o rosa mexicano. Se pode falar diso outro día. O magenta mexicano. Aí xa entramos tamén en cores sintéticas.
Que outro día quedoume o da historia do Malva, vamos ter que facer un simbolicor do Malva, que é a púrpura sintética. Así que nada, se non vos falla a app e me queredes, vos queredes o domingo que ven que faga algo? É que eu non sei. Podíamos facer a dos sufraxistas, se vos apetece, ou podemos facer outra cor, ou podemos facer outro tema. Porque é outubro, a verdade é que a min apetecíame ir un pouco coa temática do mes. Coa temática do mes. Co sentir así un pouco do mes. Tamén porque nestas semanas sentíame así un pouco máis outonal, empezaron a salir todos estes vídeos de Instagram de cousas de calabazas e fantasmiñas, que eu xa sei que o Halloween non é unha cousa galega, senón que é máis de todos os santos, pero que son tan bonitas as cousitas de calabaza. Como non me vou eu, como non me van gustar as calabaciñas. Entonces, pois non sei, podedes facerme suxerencias, non ten por que ser agora no directo, pode ser despois. E así céntrome un pouco. Pero sen tomalo moi a peito, porque a verdade é que sentinme mal de non poder facer os directos que tiven que cancelar, sabes? Fastídiame porque eu teño a coña con René de que esta canle está maldita. Porque cando digo vou facer non sei que, despois todo se me torce. Entón, mellor non digo nada. E xa está. Esa é. Bueno, en fin, imos despedíndonos. Espero que vos gustara. Se non, podemos facer tamén outra vez cor negra para o seguinte domingo. Miramos outro aspecto. Despréndome un pouco da moda e métome aí noutro tema. Tamén pode ser outro aspecto interesante. Voulle dando unha volta. Vos xa sabedes, podedesme escribir por calquera das redes sociales que eu admito suxerencias. E tamén podedes tirarme das orellas e dicir dixaches non sei que, non sei canto, non é así, ou non é asá, ou mira isto, que igual che mola. A vedes. Pero sí, eu quería este octubre reconectar coa orixe da canle, que a orixe da canle era a historia funeraria. Eu sei que nos últimos 2 anos funme totalmente polas ramas ata da materialidade da historia da arte. Que me dá moitísima pereza poñerme a falar de catedrais, de cousas así de menganito naceu en tal ano, pintou isto e isto, que se me fai superaburrido. Estou en crise profesional totalmente. Non sei nin o que digo hoxe. Pero bueno, quería reconectar un pouco, non, con outubro. Tamén se pode facer iso en novembro, non? Bendito mes, comeza por Santos e remata por San Andrés. Imos vendo, vale? Vou vos meter a musiquiña de saída e vémonos. Para martes, imos a falar de anxos na canle da Lobeira, imos a facer xerarquías anxélicas, tema iconográfico puro, non vou entrar a complicarme moito. Iconografía pura, pero divertida. O xoves, informativo ás bravas, e o próximo domingo, pois xa verei. Falaremos de cor, pero non sei de que cor. Ou do negro, pero noutro aspecto. Podemos facer así, sí. Así que nada, vémonos, vale? Ui, que me escribe Tais. Sempre que me vou despedir é cando escribe Tais. Ti lévanos por onde che apeteza. O caso é pasar o ratiño para o leando e aprendendo. Sí, a verdade é que sí. E bueno,
xa digo aí todos os directos que igual cae algún directo extra por aí poñendo fíos no tear ou así só para charlar ou sen charlar, pero ao final nunca o fago. Pero bueno, extras, a idea está aí, así que haberá algunha vez algún directo así extra. Moitas gracias por estar aquí comigo e por aturarme todos os domingos e por perdoarme cando meto o zoco e por apoiarme cando non o meto cando vos mola, de verdade. Pasei moi ben e ademais é o meu motor para seguir aprendendo, senón deixaríame ir. Deixaríame ir na miña depresión de para que me vale todo, se total estou encerrada aquí entre estas 4 paredes. A esa depresión sigo aí tendo, pero é máis levadeira así, porque sempre me gustou aprender e seguir investigando ou tirando desas liñas polas que non se tira cando estás na universidade. Aínda outro día, pois non sei con que tema foi, se enfocara así cando se dá as materias en historia da arte. Por exemplo, eu son unha fiel convencida de que eu tiven iconografía un semestre, foron 4 meses, nada, porque foi un cuatrimestre, perdón. Eu son unha fiel convencida de que iconografía tiña que ser unha materia que se dera en todos os cursos. Iconografía 1, iconografía 2, iconografía 3, iconografía 4, iconografía 5, e a que acabes aburrido da iconografía. De verdade, porque non hai tempo, un cuatrimestre xa non é o que che dé o profesor ou a profesora, que no meu caso foi profesora. Tanto dá. Non é o que se dé na clase, senón a disponibilidade de tempo para ler o que deberías ler. Ir ás fontes, non? Por exemplo, tamén tivemos unha asignatura, bueno, eu non a tiven porque estaba en Alemania, foi cando fixen a Erasmus, pero era cando cadraba que tiñamos a asignatura de fontes para a historia da arte. E a mí pareceme absurdo ter unha asignatura específica de fontes para a historia da arte. E son esas fontes, porque eu vin os apuntes e tal, non é que sexa non é que fora unha asignatura para decir como buscar en arquivos, non? Que é algo moi importante, poder manexarte ben nos arquivos. Senón que era unha asignatura de, bueno, pois para a antigüidade clásica temos a Virxilio, Homero, Séneca e non sei que. Digo, é absurdo dalo así. O sea, o interesante é pois, cando estás dando arte barroca, pois non só dar fulanito pintou este cadro, pintou este cadro, pintou este cadro e este cadro, listas de cadros e listas de obras. Iso é absurdo aprender así. Hai que ir pois ás fontes literarias, á moda da época. Que estaba de moda ler naquela época? Cal foi a corrente de pensamento máis tal? Pero claro, entonces sería filosofía. Non sería arte, non? Ou sí, ou non. Ou todo está mesturado. Bueno, xa perdinme, como sempre, fume polas ramas. Pero sí, eu creo que había que darlle unha volta a todo, en xeral, ao mundo, en concreto. Veña, voumes meter a musiquiña de saída, vale? E vémonos. Gracias.